Bueno, pois mira, o do programa este, sonche boa xente, Sonche boa xente, traballadoriño. Que pasa que hai veces que non están moi metidos na historia e quedalle mala comida. Pero bueno, sonche boa xente. Sí, echa así, son boa xente. Ai. Tócame a min. Ai, disculpe, perdone. Ai, Dios mío. Ai, que fun por unha... Ai, non me toca o cu, señora. Por favor. Fun buscar unha jaliña para cociñar ahora no entroido. E traio aquí no bolso, ainda non esplumei. Bueno, hola, que tal? Bueno, benvidos ao Voltas co Prato, señoras e señores, sí. Ai, é que teño un pouco de presbicio. Ai, bueno. Supoño que quereredes cociñar ou ver algo de cociña. Bueno, pois que entren os cociñeiros e que se dadelle un aplauso aos cociñeiros e nos conozco. Que veña. Ai, Dios mío. Que somos cociñeiros do Voltas co Prato. Ai, usted quen é? Son Xulio Tratante Mato, Ti eres Xulio Tratante. Casafogo, ca paíña. É usted? Eu sou Lucía Piñeira. Lucía da Piñeira? Sí. Ai, Lucía da Piñeira. Bueno, pois logo, xa que non está o Cañotas, terei que presentar eu. Bueno, Valo facer millor, non é difícil, Estou mirando ahora. Escoite, igual a medida que veña un pouco Cañota, pois senón non arrancamos, Bueno, pero despois do vídeo, mellor, Bueno, cando que... Bueno, pois mirando ahora é hora de cociñar. Así que, señoras e señores, a ver que nos trae José das Neves. Chámame José, veño das Neves e a mí me gusta moito o lacón con grelos, sobre todo agora por estas fechas de entroido. Quería saber os cociñeiros, saber que receta me podían dar para o que me sobra para os días siguientes, eso. Que se vos ocurre a vos? Panada, tortilla ou roupa bella, que tamén se suele facer con lacón. A ver que me podedes encomendar. Un saludo a xente das Neves. Bueno, vamos a dar un aplauso, veña. José das Neves, que está con nosco, no Voltas co Prato, Televisión de Galicia. Volveu a Cañota. Ostras! Mira, pai. Non sei se o estades vendo, pero bueno. Agora, durante o programa, imos ver unhas cousas moi interesantes que pasaron neste entroido e que ainda poden pasar. É que hai xente en Galicia, isto non é broma, hai xente en Galicia que se disfrazou dos cociñeiros do Voltas co Prato. É así. Mira, queredelo ver xa? Vale. Pois veña, vámoslo ver, compañeros, compañeras, a xente, aí está. Estádelo vendo, este quen é? Don Xulio Mato. Ese é unha pasada ben que iba, Ai, non se ve aí, bueno, vese aquí. Non se ve aí, vese. Aí está, Don Xulio Mato, mirade como iba este paisano. É clavado aquí, Javi, chámase. sí. Pois un bicazo enorme para Javi, que se vestiu de Don Xulio Mato. Pero temos máis, non pensedes que é a única persoa que se disfrazou de Xulio ou non. Atención a Begoña con Begoña. Begoña con Begoña, aí está. Esa é unha fantasía. Begoña con Begoña, pero iso que é? E además eso... Xa é unha hora que había moita actividade lúdica. Detalle o dente de Begoña tamén, Puxo o dente tamén. No, quitou o dente. Bueno, e por último, temos unha señora que fixo o plató do A Voltas co Prato. Isto non é broma. Vamos ver o plató do A Voltas co Prato por Ourense. Adiante, aí o teño. O mellor de todo acá é un conxelador. Colleu un conxelador, pegoulle encima como se fora unha vitro e ala veña andando. E vai de Begoña Vázquez, vai de maravilla. Bueno, a xente que está na casa ou está por aí de troula, se alguén se disfrazou de alguén de nós, pode etiquetarnos, vale? Así que etiquetádenos en @Voltas co Prato, por favor, que queremos recibir todas as fotos, todo o que haxa, todo o entroido celebrado, seguir de festa e nós, na Voltas co Prato, imos cociñar, claro, como non podía ser de outra maneira, de entroido, porque estamos así estes días. Ai, Dios mío, Xulio, que vas facer? Pois, saliuche ben o de chupalo, É que se non quito a fogo. Teño medo de atragantarme. Tens que aprender como os patrós a falar con el, posto. Claro, sí. Aprendí a facer así. Vale. O convidado quería ideas para aproveitarlo con os grelos, non? Pois mira, vou coller pataca, lacón, grelo, chourizo, vou facer un pastelón espectacular. A ver, señora, estamos falando nós. Estás enfadando con a señora do público. Enfadouse con a señora do público que di que trae grelos. Non falo. Non, porque faz ben de tratante. Non me falo, me cago. Bueno, entón... Que es un becerro? Pastelón de lacón e grelos. Lacón, chourizo, grelos e pataca. Lacón, chourizo, grelos e pataca. Ese vai ser o que vai traer Xulio Tratante Mato.
Lucía da Piñeira? Eu vou aproveitar facendo unha lasaña de lacón e grelos. Unha lasaña. Unha lasaña. Que rico. Rica, fácil, rápida. Ten que ser rápida porque hai pouco tempo. Vas cociñar en tempo real? Tempo real. En serio? Home, viste que non meu cañotas aquí lle pido maxia. Xa, tá razón. Pois, señoras, señores, cociñamos na voltas co prato nestes días de entroido. Que é un tenedor? Sí, Eso. con Lucía. Pa que queres? Arranca, Pablo, veña, fora. que queres ese Ai, tenedor? Dios, que dixo? Mire, dixo a chapa aí xa. Ai, Que desastre, home, que desastre. Lucía, veña, como comezamos con esta lasaña de lacón? Pois dándolle lume ás potas. Moi ben, veña. moi ben. É importante para cociñar darlle lume ás potas. Entón, imos ter que ir aquí á fume de carozo, como Eu, aquel, disculpa que te vexa mal, ou que non vexo ben, porque as gafas son da nosa directora, é miope. Pois é unha pena porque hoxe trai o meu mellor vestuario. Vale. Bueno, entón, poñemos un pouco de manteiga, un pouco de aceite no cazo, Imos na facer pota. unha bechamel, obviamente, para a lasaña. Entón, manteiga, fariña, leite, un pouquiño de caldo Sácase no que un pico. cocemos o lacón cos grelos. Moi ben. Por outra parte, aquí, o que vou facer, temos estas placas de lasaña. Vale. Esas placas que hai que facer? Aproveitamento express, vemos. Entón, estas placas veñen preparadas para directas ao forno, pero para iso hai que darlle media horiña de forno. Como non lle imos dar, imos acelerar o proceso sumerxíndoas en auga quente. Se o di Lucía, Non é tontería. eso aprendino moi ben do cañotas, así que se o di Lucía non é tontería. Moi Que hai ben. que facer cas placas, Metelas un poquinho en auga. aínda que vayan po forno. Se non tes media hora de forno, Exacto. a agua. E Aí a vai. agua po forno. Xa está. E Moi ben. aquí un pouquiño de cebola. Imos facer o recheo. Moi ben. Cebola, que poche un pouquiño e mentras pocha picamos o lacón e os grelos. Ai. E chegou o lacón, E Xulio non colleu o seu, sí. Xulio, necesitas algo, ti? Sí, pero como que os grelos, que non coñezo. A biches. Ese é o meu, Bueno, pues Pois toma, veña, Gracias. arranca. Eu xa sabía que me Que esquecía algo. desestriño, pero- moito tratante, pero despois olvídese de todo. Non trata nada. Va. Mira, Dios mío. Biches, aquí sobrou moito, Esto de sobres diralo ti. Porque isto non son sobres Isto ningunhas. é casa de fartura. Non, xa vexo, xa. Sí. Home, se hai un bo cocido e non sobra un laconcito. Hola. Entón, rico. picámolo así, grosso modo, grosso modo. Sí. Moi ben, isto todo vai ser para unha lasaña espectacular, Lasaña que imos facer de lacón. Que non é cousa E menor. grelos. É grelos. Atención, A ver, a lasaña podese facer de todo, podese facer de peixe, de carne, calquera cousa, é un aproveitamento, pois, no fondo, mira, bechamel, calquera cousa que teñas, Ai. un poquinho de pasta. Moi ben, É como unha croqueta, pero viste máis unha mesa. No, vale, que unha lasaña sempre mola, non? Sempre mola. Está guai. Sempre queda ben. Bueno, a xente da casa que nos chame 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes enviar ao WhatsApp tamén as fotos, podedes enviala. Con que cociñades? Que vos sobra do entroido e que facedes eses días despois do entroido que vos sobra comida e non sabedes que facer como no Nadal? Pois chamade empanadillas, croquetas, lasaña, o que queirades, 664-483-419 e recordade que, como sempre, esta señora, ao igual que Cañota, reparte 50 euros dunha vez e 50 da outra na Voltas co Prato da televisión do entroido. Do entroido, correcto. Moi ben. Entón, placas, temos aí tamén a cebola, temos a manteiga derreténdose, temos picado o lacón. Dios, como estamos. A tope. Ai, É moi, Ben, moi faciliño. E agora, mira, esa manteiga xa a temos derretida. estáse queimando, Non se queima, non. Estáse poñendo cun color moi feo, eso, Está Mira. poñéndose loira, porque tamén vende entroido, non lle pasa nada. Bueno, está perfecta. estábase queimando un pouco. Mira, partamos un poquinho por aquí. Aí, vas a apagar todos os lumes. Cañota, ti non ver nada, verdad? Que queres, que vaya contigo? Que non ver nada, digo, Non non? vexo nada, Xure, que non vexo nada, caramba. A mí se me pareceu. Non é broma. Ai, Dios mío. Hai que cociñar a fariña. Sabemos que na bechamel é moi importante cociñar ben a fariña. Mira, Correcto. que ferva, ves? Como estaba tan quente a manteiga, xa enseguida vai empezar a facer aí burbulla. Ai. Estás quedando ben, Isto é un aspecto maravilloso. Home, a bechamel agora xa vai no súper en Tetrabric, pero non hai comparación. É que claro, facela Pouco de sal, eu, que levo toda unha vida alimentando unha familia. un pouco no... Ti, levas Eu. toda a vida alimentando. Alajo, non ves que traio a pita? Pobre familia. Toda unha vida alimentando unha familia, sei que a bechamel non ten comparación. Facedia na casa, Un a pouco de bechamel. pimenta. Pimenta. Cociñada fariña.
Isto Botade manteiga. aderezas ao gusto, como máis che guste. Máis salada, máis salada. Aí está. Máis noz moscada, máis noz moscada. Facémoslle caso a Lucía. Que hoxe ves, non sei si... Non sei si ves de Jallejo ou de matriosca rusa. Eso... Estás aí un pouco no límite, non? O veño de señora elegante preparada para calquera ocasión. Así me gusta. Vou marchar con Xulio Mato, pero antes déixeme facer unha cousa que sempre quixen facer. Que? Acércate a min, achega. Dame a mão. Toma 5 euros e non lle dixas nada a teus pais, vale? Okay. Vamos con Xulio Mato. Vamos. Ai, o tratante! Ai, este, Quer llevar máis mira, cartos? a este queríame arrimar eu, ves? A este queríame arrimar. Onde están os 50 euros de unha vez a doutra? Ah, Aquí pois mira, están, 50 xa os teño aquí. Ves? É unha pena que sexen de mentira. No, Que vendiches? 50 dunha vez? Vendiches un cuxo, un carneiro, que vendiches? No, este é para o cambio, que tiene Este é un para o tratante Xulio Mato que fai os tratos deste programa, así é, que o material todo ben... Así nos vai. Así nos vai. Así nos vai. O material todo ben desfeito cando se encarga Xulio dele. Bueno, sí. Bueno, contame, veña, como vai ser a tua receita? Mira, vou facer primeiro, empecé polo refrito do pastelón, vale? Mira, aquí teño un allo porro ben picadiño, como ves, Ajá, e está pochando aí tranquilamente cun poquinho de aceite, sal e pementa. moi ben. Vale. Mira, aquí estou esmagando as patacas que son de restos, Son de restos. Son de restos donte. Donde? Moi Mira, ben. e agora que facemos é con unha culler, vámoslo aplastando porque esta vai ser a base do pastelón. Ostras, increíble. Cada tempo que pasa, mellor vexo que as gafas, Sí? Sí, sí. Pois a ver se vas ter xa a presbicia, tú tamén. Xa coñen a miopía só con levalas 5 minutos. Bueno, pues mira, Increíble. aplastamos así todo moi ben para que nos faga unha base que vamos a ter que secar no forno, vale? Vamos a secar... Eso vai quedar un pouco crocante, non? A metela no forno. Esa é a idea, porque, Esa é a idea. bueno, de eso depende, que a cantidad de humedade que teña a pataca. O ideal é cocela con piel e pelala para que non nos colla tanta auga, vale? Para facer así. A Pero ver. como son restos, va así. Complicado non parece. Complicado non é. Complicado non E parece. se o estás encendendo ti, é moi rico isto, Bueno, estaba entendendo o meu alter ego. O teu alter ego. Sí. Vale, bueno. Eu... Pois que veña máis veces. Pues. Eu estou Mira. intentando entender, estou intentando. Un poquinho de sal, Ajá. unha poquinho... Que? Ves algo? Ti ves algo? Bueno. Por que non lle dixo ao convidado que veña a ver? Queres que o chame? Claro, así entre os dous... Bueno, pois veña. Imos recibir Entre dous un fortísimo facemos aplauso ao convidado dos a José das Neves. Un aplauso por ele. José, pasa por aquí, por favor. Pasa por aquí, pasa por aquí. Arrímate aí a don Xulio Mato. Hola, ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, José, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ben. Con fame. Con fame? Pois mira, ves ao programa indicado porque os dous van facer con restos de lacón, de grelos, de comida de entroido, van facer algo. Xulio Mato un pastelón, conta. Un pastelón. Mira, aquí teño unha base que fixen con pataca cocida, simplemente armaguei, e lle demos así con unha culler a formiña, vale? Isto vámoslo sal, pimenta, e vámoslo levar a pochar, o sea, a secar un pouquiño no forno. Un pouquiño, unha media horiña, vale? Entre media hora e 40 minutos a 200 graus. Que queremos que nos... Isto vou necesitar un pouco de máis, Ai, non te preocupes. Vale. Mira, aquí teño, que xa dourou douradiño, un allo porro ben douradito, vale? Como lle gusta pedir aos tratantes, Sí. Pois mira, vou seguir pedindo que me abrade o forno para Pois, meter isto. José, ábrelle o forno, que eu teño bolso. Ábrelle, non, aquí, ese dei, ábrelle o forno. Vale, canto tempo? Media hora, 40 minutos a 200 graus, vale? Media hora, 40 minutos a 200 graus para que seque esa base de pataca e despois E picar o agora, resto, mira, non? Agora vamos a picar o resto, chorizo, o grelo e o lacón. Buah, moi ben, Isto vai para aí todo. O aspecto bo, é verdade, José? Ten boa pinta, sí. Eu creo que sí. Penso que sí, tamén. Vamos ver o de Vamos Lucía. a ver. Arrímate aí Vamos a Lucía. A Lucía. Aquí, por este lado, aí. A ver. Boas, José. Con Lucía. Hola. Ai, Lucía, o que trae aí? Mira, eu estou facendo unha lasaña co aproveitamento do lacón con grelos. Correcto, me Temos parece aquí moi ben. unha bechamel, que xa temos casi lista. As plaquiñas que dimoslle un remollo, porque ainda que son desas express, como temos pouco tempo, damoslle un remollo e pouco así tempo. está o momento. Moi pouco tempo temos. E aquí, con un pouquiño de cebola, un pouquiño de tomate, pusémoslle, un pouquiño de pimentón doce e o resto do lacón con grelos. Sí, era moi ben. Mira, está me encantando como está vendo Galicia as miñas pernas aí. Estaban se vendo aí as miñas pernas. Cariotas, que patas. Toda unha vida sin depilalas, Sí. Toda unha vida. En serio, non é broma. Ainda está a Mira, tempo. aí está, o de Lucía. Que cor, o pimento, botarlle o pimento aí. Oh, E mira, eu creo que isto xa o temos tamén. bueno. Hei te chamar para as festas da parroquia, vale?
Chama, para festas fachama para todas. No, para cociñar nas festas. Para cociñar nas festas. Ámelo. É así. Eino de pensar. Bueno, creo que me vas a enseñar como se monta, non? Mais ou Mira. menos. A lasaña. Comezamos. Un pouquiño de bechamel na base. Oh. Isto é outro nivel, José? Sí, sí. E agora, Placas. placas que tú conoces. Placas. Hola. Mira, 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 mira. Plaquita. Mira, Galicia, aí as placas, ai. Plaquita. Ai. E despois sustancia, non? E agora sustancia, despois outra capa e así sucesivamente. Moi ben, pois, José, tarme que dicir cal das dúas levarías ti para as neves así vendo o que ves de momento que é nada. Bueno, habría que probarlas e despois miraremos, a ver. Pero queres máis de lasaña, de pastelón? Son máis de pastelón. Ai, Pero a hora de probar, nunca se sabe. nunca se sabe. Pois vou te mandar á zona de sufridores. Bueno, vale. Veña, vamos a dar un aplauso a Vale. José das Neves, que Pues está venga. connosco. No Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ai, hoxe é martes de entroido, E hai que aproveitar, despois de moitos días de festa, mañá enterramos a sardiña, aquí tamén, e non vale iso de non teño disfrace, non. Durante anos, para ir de entroido, chegaba a compoñer calquera cousa que houvese pola casa, intercambiar roupas, poñer máscara e ser outro, xa era transgresor e, en certo modo, liberador. Os festechos de Don Carnal veñen de vello e sempre se aproveitaron para facer trasnadas ou mofarse dos poderosos. Todo eran excesos tamén nas mesas. E con eles celébrase o final do inverno e o cambio de ciclo. Agora seguimos gozando destas tradicións e tamén da papatoria. E se lle facemos caso ao calendario, mañá enterramos a sardiña e iniciamos Coresma. Un período de reflexión, recato e confesión, que tamén ten o seu encanto cociñeiro, non pensedes. Xa veredes que receitas temos preparadas, boísimas, falade con nós e contádenos as vosas impresións en @voltascoprato. Veña, seguídenos aí, imos co tratante. A ver se me trae algún becerro para a casa. Sí, Sí. así como cho levo, Que? vou no buscar. No. Ti traeme un becerriño para a casa, traeme un porco, que hai que crialo. Quero criar un porco. Sí. Quero criar un porco, sí. Falei con meu Manolo, dixo que estaba preparando para o porco. O teu Manolo ten que ter unha paciencia. Bo, non sabes ti ben. Bueno, mira, hai o porro, grelo, chourizo e ahora vai ir o lacón. E con isto temos un pastelón. Pastelón. Toma. Isto é o rustrido todo do pastelón, O vale? rustrido Para do os que pastelón, esteades na eso é. casa, rustrido todo isto daqui abaixo. Aquí embaixo. Isto ten condumio, Isto é unha Condumio, maravilla. condumio. Isto é unha maravilla. Condumio. Isto que as sobras, faz isto ou croquetas ou unha lasaña o que queiras, pero isto é unha idea moi Ai, moi mira. revolucionaria. Pouco se fala do que me molesta a min isto para agacharme, Madre Escoita mía. unha cousa. Estou pensando, xa non me gusta tanto o meu Manolo. Non, No, Creo- non me fastidies. creo... Mira, escoita, ti como tratante, Sí, cantas vacas tes? miña ningunha. Pero tes poder de... Pero escoita, para min vírame outra tornadeira, Corre molque, Ai, Dios mío, tes leiras, Sí. Tes Bueno, leiras. monte teño. Monte. Enterro ten monte, Sí. E tes carballos para facer leña? Teño carballos, pero hai que facer a leña. Ai, pero iso é cousa túa. Claro, non vai a ser. Home, Pois sí son que... teus. Oiche, coincides moito co teu alter ego tamén, Correcto, Madre exactamente. mía de mi vida. A ver, veña, como vai, entón? Mira, seguinte. Ahora vamos a facer O o que convirte isto En no amalgama, en en pastelón. amalgama. Vamos a O amalgamar. Amalgama, O almohado, como di mira. Xulio Mato. Isto é o rustrido e agora vais a convertir en amalgama de Mira. cousas. Mira, un almohado. 3 ovos, Ai, sí. ¿sí? La verdad que ganas, está a señora do público tolas, É que sabes que pasa, Xulio Mato? Estou... Vou poñer así para que se me vea a barriga máis. Sabes que pasa? Que ca barriga así estás moi atractivo. E mañán é feira. Estou rezando para que non me caia nada. Bueno, mira, aquí vamos Ai, os 3 ovos. caen bien as gafas. Vamos a rellenar un pouquiño de queixo, Ajá. uns 50 gramos aprox, vale? 48, Sin 49... medo, que na miña casa 50. sonche de queixo, sin medo. Veña, e uns Sí. 50 gramos de nata, vale? Bien. E ahora aquí, sal e pementa ao gusto, vale? Está señora. pitando aí a vitrocerámica de Lucía. Está pitando a vitrocerámica. Tranquilidade todo o mundo que non pasa nada, Estás ben, Mira. Lucía? E ahora, Todo ben, todo ben. oiga, atenda aquí. Oh. E ahora un pouquiño de pementa
e sal, vale? Sal non moita, por qué? Porque o lacón xa ten sal. Oi, Dígame. que che parece si para ter así unha amistad máis cercana, ti máis eu, facemos a pregunta de concurso? Espera, que eu quero facer un acting. Un acting? Sí. A ver. Por 50 euros. Espera, que non se está vendo. Aí, agora. Por 50 Por euros. 50 euros. Pregunta aí, talo aí. Cal é a pregunta? Veña. Que receta fai hoxe Xulio tratante cas obras do lacón con grelos? Chamade. 50, como chamade. estos, Aí está. 664-483-419. Pastelón. Pastelón. Casi me esquece de decir a resposta. 664-483-419. Que receita fai Xulio Mato? Pastelón. Cal é a receita que fai? Pastelón. Mola un montón. Que mola mogollón. Un montón. É que eu sou máis novo. Vale. Bueno, vou deixar aquí para que se vexa. Cando soe o teléfono, Bueno, pues nada, marcho con Lucía. Veña. Aí vai. Aí, Oi, traiche 50 máis. A ver, Lucía, contame. Mira. Avanzaches moito, como foi o sí, tema? estou acabando de facer a lasaña. Pusemos, Ai, vese Dios por aquí, mío. sabiches, bechamel, pasta, recheo, pasta, bechamel, pasta. E agora, imos a rematar. Botarlle bechamel por riba. Ai, Dios mío. Iso é ligerito, Eso é... Uf, ben bañado en bechamel, parece a fervenza do Ézaro, eso, Viches? Aí vai. Está para poñerlle un piso esa lasaña, Sí. Para E poñerlle agora- un piso, sí. E Imos agora un pouco de queixo, Rallar queixo San Simón. Canto material, Dios mío, aí, Ai, mi madriña. Que animalada, Que animalada. Unha pregunta, esta receita está no libro, No. vale? Pois para o No siguiente. próximo. No Para o próximo. siguiente libro. No, a voltas co prato volumen No, 2. é que falando de libros do A Voltas co Prato, os xoves, señoras e señores, Merche Rodal no Corte Inglés. Aí está, na librería do Corte Inglés de Vigo, estará a partir das 7 da tarde. E atención porque vai haber sorpresa, Mañán, vámonos dicir, queredes que o diga xa? Digo xa. Queres que o diga xa? Xa o dixeches outro día. No, non é iso. Non, outra cousa. Señoras e señores, con motivo da celebración do Entroido, toda persoa que se chegue ao Corte Inglés de Vigo, as 5 primeiras, non toda persoa. Toda persoa, claro. As 5 primeiras persoas que se cheguen disfrazadas ao Corte Inglés de Vigo van levar o libro gratis. Bueno, Pero, Firmao. pero espera. Vamos pedir que se disfracen de cociñeiros. Vale? Todo aquela, os 5 primeiros. É que fan a chapa. Os 5 primeiros que cheguen disfrazados de cociñeiros ou de cociñeiras do A Voltas co Prato levan o libro gratis. E asinado por Merche Rodal, por todo o mundo dando amor ali. Alá, ide ao Corte Inglés de Vigo. Os xoves, a 7 da tarde. Que che parece, Lucía? Cinco libros así Que son dunha 5 vez? libros así, no, 5, un para cada un. Pero dunha vez, así. Dunha pa, vez. Así a lo loco. Sí. Solo por disfrazarse. Solo por ir ali, sí. Somos así de boa xente. Que pasada. Verdad? Como subeu o presupuesto desde que non trato eu? No, que non topo escoita. os bolsillos, ata aquí. Estás ben, non? Eu non topaba o bolsillo. Parece que estás embarazado, me dejó. Joder, que- Veña, Vamos ao forno. Lucía, vamos ao forno. A ver. Eu teño que ir tamén cando poidas. Vale, pues ahora por aí. A ver, non me agobiedes, non me agobiedes. ai. Dios mío, canto tempo, Lucía? Pois vamos a darlle 10 minutiños, 10 minutiños, chega de ben. Ai, Dios mío, 10 Porque minutos. isto está todo feito, Vou colocar está todo isto que se me sai. cociñado, só Aí está. necesita gratinar. Vale, 10 minutiños que gratiñe ben, porque o resto xa está feito. En 10 minutos estamos. A ver se repartimos cartos con don Xulio Mato. Veña, mide por aquí. Que? Que, ó? Que de que? Que de que? Que de que? Que feira estás próximamente? Pois teño a primeira en Pontevedra. En Pontevedra? Enseguida. Ai, non sei, Boa tarde, Rosa, como estás? Ben, ben, Ben. estou ben. Te lo traxe de cociñeira para mañá xa? Para pasado mañá? Pa o xoves, pa pasado mañá, sí. Te lo traxe de cociñeira? No, de cociñeira non. Pois mira, Rosa, Vou ir de vella. pois coita unha cousa, Rosa. Pero se queres o libro... Dime. Si vas o xoves ao Corte Inglés de Vigo ás 7 da tarde e vas de cociñeira e eres das 5 primeiras, levas o libro gratis. Anda. Anda, acabo de dicir, non estar moi atento ao programa, Xa te mostraxe de cociñeira, verdad, Rosa? Ahora de Pois repente. ali vou. Ahora sí. Bueno, Rosa, veña, por Ahora sí. por 50 euriños, aí vai a pregunta de concurso. Podes levar 50 euros a hora e o xoves o libro do programa. Buah,
Vai a salir redondo Eso o é, Entroido, vaya semanita. Vaya semana. Veña, vamos alá. Mola mogollón. Por 50 euros dime que receita fai don Xulio Mato coas sobras do cocido. Pois o pastelón. Moi ben. Un aplauso para Rosa que leva os 50 euriños de Vigo. Acórdate, Muchas vale? gracias. O xoves ás 7 da tarde no Corte Inglés, vale? Gracias. Veña. A ti. Viquiños, chao, chao. Chao. Hasta logo. Bueno, Ai, tes, onde vai o tes pau? razón que tes bo xénero, non teño pau. Ten bo xénero, Mira, mira. Saca iso de aí. Vamos a sacar esto. Esto vamos a imaginar que está doradito y sequito, ¿vale? Vamos... Mas, a ver, Hay que poner é que non son cañotas de todos. No, a verdad que no. Tiene Entonces, que estar dourado, ¿vale? Tiña que estar douradín. Entón, sobre esta superficie dourada, Fermosa. fermosa, Cor cor dourada. dourada, botamos a zaragallada que temos aquí. Vale, aí está de lo vendo moi branco, pero... Pero vai estar máis dourado. Cando a ver na casa vai estar máis dourado. Ten que estar máis dourado, Eso máis é. cocidiño. Para que seque. Por abaixo, aí está. É así. É que con tanta historia, a mí, eu tiña moitas cousas para traer. O pau, Sí, sí, todo. viñas un pouco agobiado, verdad? Sí, a verdade que sí. Viñas un pouco Pero agobiado. bueno, pero ben, contento. A mí gusta moito o entroido, Sí, sí, veixo. Son moito entroido. Sí. O que pasa é que fixo frío, mira como te a Jorxa. Sí, se dá do frío. Fixo un friazo. Sí, é do frío. Sí, tal. No, sí. Sí, tal. Claro. Mira, e agora todo isto que nos sobra... Queima. No, Ai, vai por queimar. botarse la mão así para atrás. No, botei a mão para atrás porque dixen, tate quieto que non tens que recortar. Entón, Escoita, cortamos aquí. escoita. Si te agobias, No, no me Lucía agobio. toca unha peza, Ostras, toca algo. Mira, Ras, viña a ver como vas. vale. Non se pode ser- A peza máis rápida da historia, Non se pode ser máis A tarde. peza máis rápida da historia. E Veña, agora, queixo por riba. Queixo para diante. Vale? O que máis nos guste, vale? En este caso, o que máis nos guste. Eu botelle un curadiño, así que sigo co curado. Eu creo que a xente que nos está vendo na casa debe pensar o truco dese programa é botarlle queixo a todo. No. Sí. No. Lucía botoulle queixo, ti botarlle queixo. Bueno, pero porque cadrou así. Bueno, non se consigue botar queixo. Cadrou. Eu antes non lle botei queixo Creo nada. que Xulio como bo tratante fala moito pola boca, minte máis que fala. Minte máis que fala. Bueno, que e ao agora, forno. 180 graus, 25 minutos. Vale, vou 180 despaciño graus, para que non me caia. 35 minutos, dependendo do forno. Vale. Con este en 25 debe estar, Si na casa non tedes un forno como este, un pouco máis. Este é un bo forno. Ese é un bo forno. Bo forno, véndocho. Tamén o vendeche. Vamos. Vou marchar co público do Voltas co Prato, veña, que temos que falar con José. Vamos para lá, veña. Ai. Ai, Arjaliño. Espera, José, que teño que cerrar as pernas porque por debaixo... Igual se te mira algo. igual, Ten sí. cuidado. Sí. Como estás? Eu ben. Bueno, pues toma, 50 euros para ti. Para mí? Son para ti. Sí, Son de seguro. mentira, pero son para ti. Ah, pero... Bueno. Bueno, vamos facer unha encuesta para a xente que está aquí, que facemos moitas veces, que é a mão alzada que nos digan cal das dúas receitas pensan que vai estar máis boa. Quen pensa que Lucía da Piñeira vai facer a receita máis rica? Que levanta a mão. A lasaña. Quen cree que a lasaña vai estar boa? Que levanta a mão. A mão. A ver. Bueno, máis ou menos. E quen cree que don Xulio Mato, o tratante doxe, que ten un feixe de billetes para comprar a vosa vontade, vai gañar e vai ter a receita máis rica. O pastelón, a ver. Aí o está, pastelón. o carto, Vale. Van ao carto, Bueno, está bastante igualado, Sí, eso está. Veremos a ver qué pasa. Vamos a ver qué pasa, a ver. Queres vir comigo ver o resultado? Vamos. Por veña, vamos a dar un aplauso a José, vamos con Xulio Mato a abrirlle o forno. Veña, José. Abre por este lado, comando. Por aquí. Ábreme. Coche, abre por aquí. Ábrele aí. Ábreme. A ver, ahora arrímate para Ahora aquí, sí que José. hubo masia, Arrímate para aquí. Ahora hubo más. Cabal. Ahora sí que va maravilla. Ahora sí, Ahora está vamos a tostadillo, intentar. ahora. Ahora para sí. aquí. Ahora sí. Ahí está. Vai, un aplauso aí para don Xulio Mato, veña. Muy buena pinta. Ahora vou quitar de aquí unha ración. Señora e señores da casa, como aproveitamos un lacón con grelos? Pois dunha maneira moi sinxela, moi efectiva, facendo un pastelón, como Xulio Mato. Xa está, que problema hai? Mira. Non me digas que é complicado. Espectacular, Xulio? A ver, ahora Espectacular. Se E recordemos... Ai, o forno de Lucía. Recordemos que leva todo do cocida hasta a pataca. Vamos a abrir o forno de está. Lucía, José. Vamos, Tire para aí. Gabriela. Vamos a abrir o forno de Lucía. Vamos Lucía alá. Vázquez.
Cuidado que este quenta, Cuidado que este queima. Este ¡Carol! está vivo, ¿eh? Sí, sí. Ese está vivo, ¿eh? Está vivo este, sí. Ahí va. Lume vivo. Que sí, Lume que sí. vivo de Muy bueno. Lucía, ¿eh? Don Julio, pasa por favor por aquí, por atrás, ahí está. Por atrás. Atención. Vamos alá. Bueno. Mientras Ferver, tanto, mientras está tanto, ferver. imos coa pregunta de concurso que queixo lle pon Lucía a súa lasaña de lacón con grelos. San Simón. Atención, que queixo lle pon Lucía a súa lasaña de lacón con grelos. Queixo San Simón. 664 4834 9 chamade a voltas co prato. Por qué? Porque temos 50 euros do tratante para regalarlle a toda a xente que está na casa. E agora sí, José, vamos ir ao momento de probar. Vale? Probaremos. Ponte para lá, na esquina de lá. Veña. Ule, ben, Ai, que bo aspecto. A ver, déxeme aquí no medio. Sí. Aí está. Que bo aspecto ten todo, eh? José, vas ter que soplarlle un pouco. Sí, A este. sí, Vai está probando de bien. Xulio O de Mato. Lucía, Proba moi tamén a vivo. lasaña. E nós, mentres tanto, repartimos cartiños. Mari Carmen Doia, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, que tal? Ai, que tal? Como estás, muller? Pois moi ben, con calor, fai moito calor hoxe. Con calor. Pois quen fora de hoy. Sí, con No, calor. aquí sí Bueno, fixo se fai toma. calor, sí, fai calor. É certo, é certo. Calor en olla, calor. Calor en olla. É unha Pois, ao primavera. mellor van Sí. 50 euriños para hoy. Imos alá. Que queixo lle pon Lucía a súa lasaña de lacón con grelos? Queixo San Simón. Moi ben, un aplauso para Mari Carmen que leva os 50 euriños do voltas co prato. Moitas gracias. Bueno, Mari Carmen, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Gracias. Veña, Gracias. un biquiño. Chao, chao. Hasta logo, hasta logo. E aí está José das Neves que está probando xa. O teño difícil. Telo difícil, pois espera un segundo. Vamos alá. O plan sempre é que sexe difícil, José. Imos alá. Pues aunque no me gusta la lasaña, me gusta más eso de Lucía. En serio? Por Lucía Vázquez, aí está. Gañadora do día de hoxe. Bueno, señores e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas. Na voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao. Hoje é um dia de sol, alegria de tonho, é curtir o verão.